Ola, somos do CEI Plurilingüe Vistalegre de Burela, un colexio de máis de 300 alumnos e alumnas situado na Mariña Lucense. Desde fai anos, o noso centro aventúrase con ilusión en proxecto europeo da man de outros coles europeos para abrir os nosos ollos a realidades distintas e incluso, a maioría das veces, para darnos conta de que é moito máis o que nos asemella que o que nos diferenza. Neste proxecto que titulamos Friends for Our Planet, participamos con 5 centros europeos situados en Bélxica, Finlandia, Grecia, Italia, Romanía. O cole belga está situado en Valen e chámase Bosmier School. O cole finés está situado en Muruvesi e chámase Muruvesi School. O cole italiano chámase Papa Luciani, que está situado en Soligheto. O cole romano está situado en Komarnik e chámase Klubul Kopilor Martha Vivescu. O cole grego Leven Primary School de Chios. E o noso cole xa o coñecedes, somos o Vistalegre de Burela. Decidimos que teñemos que facer algo para axudar ao noso planeta, tendo en conta os moitos problemas que o asolagan e que xa estamos cansos de escoitar. Cambio climático, contaminación, quencemento global, desxeo dos polos, subida do nivel do mar, extinción de especies, contaminación da auga, fenómenos naturais con consecuencias devastadoras, huracáns, terremotos, tsunamis. Estamos fartos de que ninguén faga nada. Somos cidadáns de hoxe, pero sabemos que tamén somos os cidadáns do futuro e que se nós nos sensibilizamos, nos concienciamos e actuamos, podemos cambiálo. Estamos seguros de que nas nosas mans está a solución para que isto mellore. Por iso queremos converternos en Friends for Our Planet. Sí, dite en galego, por se entendedes mellor. Amigos polo planeta, amigos e amigas decididos a protexer o mundo, a nosa casa. Jan é a nosa mascota. É un oso multicolor cun irmán en cada centro participante. Jan é o que nos vai propoñendo actividades, envianos cartas, invitarnos a participar en concursos. Por certo, vedes que camiseta tan chula leva? Este é o logo do noso proxecto. Unha flor con 6 pétalos. Resulta que o primeiro concurso ao que nos invitou Jan foi ao deseño do logo. Cada cole debía deseñar un sublogo que finalmente uniríamos. Se vos fixades, cada pétalo do logo representa un ámbito de traballo. O noso é a da auga. A auga é a nosa fonte de recursos, imprescindible para a Burela. E este foi o noso deseño gañador. Os outros pétalos representan enerxía, lixo, contaminación, natureza e biodiversidade. Como hai moito que facer para axudar ao planeta, dividimos o proxecto en retos. 6 retos, para ser exactos. Cada reto corresponde cun dos ámbitos de traballo anteriores. O primeiro reto é sobre a enerxía, que é o que estamos a realizar neste momento. Estamos investigando sobre que é iso da enerxía. E descubrimos que a enerxía está por todos lados, en cada momento do día. Non podemos vivir sen ela, pero tampouco debemos malgastala. Démonos conta do moito que estamos malgastando e estamos deseñando un póster cos outros centros europeos con consellos para forrala. Próximamente estará disponible para todos. Estamos utilizando medidores de enerxía para saber canto gasta cada electrodoméstico. Puxemos allá nos interruptores para recordar que debemos deixar as luces apagadas. Esta é a nosa exposición, aínda en proceso. Está chea de creatividade, como vedes. Ademais, estamos escribindo contos e poesía sobre o tema e publicamos con eles un libriño para chegar o tema a outros nenos e nenas da nosa comunidade. Tamén estamos facendo experimentos. Seguro que nos convertemos en grandes expertos de enerxía. Tamén aprendimos unha canción sobre o tema. Mirade que ben o sabemos. Hasta inventamos un baile.
Os profes dos distintos coles europeos reúnense virtualmente para coordinarse e organizar correctamente o desenvolvemento do proxecto, porque, como imaxinaredes, a realidade que estamos vivindo non nos permite facer todo o que planificaramos, pero aínda así non hai obstáculo que nos deteña. Tamén tiñamos planificados encontros nos distintos países para traballar man con man cos nosos compañeiros europeos. De momento, iso non vai poder ser, pero confiamos en que isto mellore e podamos realizalos. A verdade é que estamos moi ilusionados e moi comprometidos. Non deixedes de seguir as nosas aventuras na web do noso cole no apartado do proxecto europeo Friends for Our Planet. Aparece todo o que imos facendo, porque isto só acaba de empezar. Vémonos pronto e recordade, cuidando o planeta, cuidamos de nós.